borrar los días malos, renunciar a eles, configurar de novo a vida, reiniciar os sueños, atrapar cada segundo presente, se cuspilo a vontade, desterrar todas as horas, os minutos, os segundos, e converter o futuro nun presente perpetuo. Exprimir entre os dedos a vontade de estar vivo, arañar mi vida para exhalar o seu poder, e controlar coas minhas mans a existencia retorcida, para romper a alma, cachos e volverla a crear. Exudar por cada poro o sangue que nunca morreu, agotar o infinito de que non ten un mañan, e converterme nos medos que me quitaban os ollos, poniendo o mundo de xeo que os esgazando a súa lembranza, e alimentando a vida pouco a pouco, mentre eu brigo a mirar. Cando marcha, non se vai, anda sempre presa. Cando un creer estás algo en un deixa de lembrarse que non é así. Cando marcha, non se vai, anda sempre presa. Cando un creer estás algo en un deixa de lembrarse que non é así. Cando marcha, non se vai, anda sempre presa. Cando un creer estás algo en un deixa de lembrarse que non é así. Cando marcha, non se vai, anda sempre presa. Cando un creer estás algo en un deixa de lembrarse que non é así. Non sei por qué, tive a sensación de que a miña pequena ia abrir os seus ollos e mirarme. Estás seguro que todo isto é preciso? O arquitecto das sombras vixía o mundo enteiro dende o lugar onde habita totalmente só. As paredes da súa casa están feitas de bretemas e a través delas cruzan unha e outra vez as sombras de todo aquilo que un día foi. Este círculo de sombras, sempre distinto e sempre igual, presenta profundidades a lo morto. Mais a lo dos dominios do arquitecto non hai nada. Nin luz, nin oscuridade, nin tristeza, nin ledicia. É unha acción tan improbable como o feito de camiñar sobre as augas. Ou acariñar unha sombra. Simón, fálame das túas sombras. Pensarás que estou a perder a cabeza, pero o mundo semella derrubarse ao meu redor dende a perda de Lucía. Pensábamos casar en outono, pero enfermou e non fun quen de curala. Lucía adoraba o outono. Con isto poderás dormir. Grazas, Inma. Eu son o doutor, pero que me cuidas. Como cuidabas de Lucía? Todos a queríamos moito. Se ti non estives, non sei o que faría. Que estás ben? Estou perfectamente. Xa mo preguntaches 100 veces, hoxe. Mira, Lucía, ela estaba ben pola noite, a mañá seguinte sen saber por que comenzou a enfermar. Estou moi ben, non te preocupes máis por min. Lucía, podería ter casado con quen quixera, con quen quixera, e xa estar comigo. Podría ter vivido en calquera cidade do mundo, e preferiu quedar pechado aquí comigo nesta clínica de enfermos mentais. Quizás foi iso que acabou con ela. Quizás arrepentiuse da súa decisión, esta foi a súa maneira de fuxir da merda de vida por vida que lle agardaba. Quizás podería ter casado cun millonario en Nova York e aínda seguiría viva. Ou quizás non. Eso é imposible sabelo, é absurdo pensarlo. O que sí sabemos é que mentres estivo viva foi contigo con quen quixo estar e con ninguén máis. Pasar iso por alto é o peor que te ha perdido. Sinto moito non ter chegado a tempo para salvarla, meu amigo. Xa. Pero agora é Mónica que está mal, con síntomas idénticos, e vexo incapaz de facer nada para salvarla. E Jonathan, a parella de Mónica, levamos meses sen saber nada dela. Axúdanos, Germán, por o que me quieras, axúdanos. Tranquilo, Simón, tranquilo. Vexamos. Dixetes que Mónica estivo conocida durante todo o tempo que durou a súa enfermidade, non? Pois, quizás se trate dun contagio, non crees? Ainda que tendo en conta que non sabedes nada de Jonathan, tan o millor, se trata simplemente de preocupación, non? Xa, pero... Por que non teñen enfermo eu? Ou Rosa, estivemos... Xa. Vexamos, falme dos síntomas da enfermidade de Lucía. Nos pequenos detalles están as grandes solucións. Foi como
¡Vamos, Simón! Foi como se quedases en sangue. Sangue, sangue, vas a ter que darme moito máis que iso, Simón. Non sei, que foi todo moi depresa. Tiña pesadelos, era incapaz de escribilos. É unha ferida. Unha ferida, que ferida? Si, tiña dous pequenos cortes no pescozo, infectados. Se me llaman a mordedura de algún animal. Un animal? Si, un animal. Eu, ao principio, pensei nunha serpe, pero que por aquí non hai serpes. Mónica dicía que podrían ser cortes cun alfinete. Estás totalmente seguro disso? Dous pequenos buratos á altura da gorxa? Si. Xa. Que pensas? É demasiado cedo para sacar conclusións, tan só a gana. Ay, disculpa, Simón, pensei que estaría solo. Na, Mónica, tranquila. Mónica, que alegría volver a ver. Profesor, o que sinto é non ter o mellor aspecto do mundo. Oh, pero que pagada, se estás estupenda. Aquí o teu irmán opina que non estás no teu mellor momento, pero ti e máis eu. Imos de demostrar que se te a boca, verdad que sí? Xa te dixen o meu irmán que non se preocupara máis por min. Melloraré. En realidad non tengo nada. A morte de Lucía deixou-nos a todos moi afectados. Pero él sabe que precisa descansar tanto como preciso él. O que máis me preocupa agora é saber de yo. Ah, xa. Seguides sen saber nada del? Nada. Marchou cara oeste de Europa a arranxar uns negocios e a última mensaxe que temos dele é de algún lugar dos Cárpatos. Entón, quizáis, chegou o momento de que nos vayamos preparando física e psicolóxicamente para ir a buscarlo e traerlo por a forza. Mónica, desde cando te atopas así? Así. Así, Mónica. A noite seguinte, a morte de Lucía, tive un pesadelo. Fálame del. Non lembro absolutamente nada, é máis unha sensación que unha lembranza que teño. Xa, Mónica, ti durmes coas fiestras abertas. Como? Veña, Mónica. Sí, cando é verán, e máis con esta calor. É certo, vai unha calor horrorosa. E ti, Mónica, estás demasiado obrigada e tens unha ferida no pescozo. Non é nada de verdade. Tranquilo, certamente non é nada. Deixa que o teu querido amigo e insigne profesor en ciencias se encargue de algo tan insignificante. Simón, vas facer, por favor, que te traía o máis rapidamente posible isto que te vou encargar, d'acordo? Ale, precisas algo? Simón, por favor, fai que o traía rapidamente, d'acordo? É para un tipo de dieta. Simón! Guallo, se ira como fonte da eterna xuventude. E se non me trabuco, e non me trabuco, estamos a piques de emprender unha carreira contra o tempo. Así que, por favor, Simón, fan que o traian. Rosa. Temos unha visita ao conde Vladimir. Precisamente agora. Dille que non é posible. Un momento, Simón, quen é? É un fillo papá europeo de apelido impronunciable. Chegou fai pouco, é un tanto excéntrico. Pois a min gustaríame coñecelo. Podo coñecelo? Seguro que sí, Simón. Por favor, vai facer que entre que xa me encargo disto. Rosa, o papel, por favor. Grazas. E a ti, Mónica, ocorreche algo? Mónica. Que? Que si te atopas ben. Por que o dís? Ben, non sei, pero como sigas a facer iso coas mans, vas a esforar a pele. Non te preocupes, xa lle fallei unha vez ao teu irmán. Te prometínlle que iso non ia volver a suceder. Eu son un home de palabra. Meu amigo, este é o conde... Drácolo! Drácolo. Este é o profesor Germán. Mesmo un ignorante de apelido impronunciable como a min sabe quen é o profesor, eh? Lín todos os libros sobre ciencia e son fascinantes. Ainda que teño que dicirlle con toda humildade que discrepo nalgúna das súas conclusións. Ben, se vostede coñece os meus traballos... Mónica, como te atopas hoxe? Mellor, máis animada. Entendo, profesor, que está aquí para axudar a mellorar o estado de Mónica. Así é. Agasa a súa beleza. Xa de por sí mellorable. Mónica, sen dúbida quedas nas mellores mans. Atopou algún indicio da súa doenza, profesor? Estou moi preto. Increíble.
Increíble, increíble, acaba de chegar e xa vislumbra unha curación. ¡Extraordinario! Ben, pero é que o mundo é un lugar extraordinario, querido amigo. Senón, como é posible que unha tartaruga viva máis que xeracións enteiras de homens? Ou que un faquir faga que o enterren e tempo despois, cando abren o féretro, non só non está morto, senón que camiña exactamente igual que antes? Ou por que Matusalén viviu máis de 900 anos mentre que a nosa querida Lucía morreu dun xeito tan extraño? Certo, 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 ou... Porque homens de todas as épocas e lugares pensan que existen persoas que xamais morren. Os misterios da vida. Pero como vostedes saben, profesor, a xente é incapaz de comprendelo porque non é o mesmo ver que mirar. Verdade que non? Ver aquí unha conclusión. A culpa é da ciencia. Sí, sí, da ciencia, porque... pretende ter unha explicación para todo. E cando esa explicación é un fracaso, como moitas veces sucede, sembra unha atmosfera de incredulidade. As pequenas astelas que ten a verdade impiden a marcha imperial das grandes verdades. É unha cuestión de equilibrio. Pero... O cazador ve a presa soamente mirando. O amo ve o escravo, mira. Deste xeito establecese unha norma, senón seríamos todos iguais e o equilibrio da natureza derrubaríase. E iso non o queremos, verdade que non? Pero o que ti precisas, preciosa, é descanso e non palabras valeiras. E podo constatar que quedas nas mellores mans, así que non quero interrumpir máis. Mónica? Doutor, profesor, verémonos no outro momento. Sen ninguna dúbida. Sangue é vida, xa o di a Biblia. Non sei por que non me deixa comela. É que non é a dieta máis axeitada para ti. Non mo diga. Un gatiño. Iso é. Vai me traer un gatiño, doutor. Un gatiño pequeniño. Pensarei. Román, que ves aquí? Román. Un morcego. Morcego! Morcego, porra! Vos me rir de min! Non se gustan os morcegos? É usted un cabrón, doutor! Quita isto da miña vista! Resposta a miña pregunta, Román. Primeiro aviso do amo! Do amo? Anda sempre preto. Cando un cree que está salvo, el non deixa de lembrarse que non é así. Escoite os lobos. Non, Román. Non, mira. Non son lobos. Quizás xa sean cans que se mellen lobos. Cans, di? Non deberían ser lobos, mas son lobos. Lobos, lobos, avisan da súa presenza. De quen estás a falar? Mira, Román, mírame. Escoita, aquí estás a salvo, así que non teñas medo, dime quen é. A salvo? Quere dicir como a señorita Lucía. Román, Lucía morreu. Morta. Román, por favor, non quero falar do asunto.
Oh, veña, doctor, eu adoraba a señorita Lucía. Ela sempre me dicía, Román, algún día se irá a este lugar, e se eu iremos dar un paseo pola praia. Oh, pero mire, por favor, fría, pálida, enferma. Cala, Román, por favor, doutor. A señorita Mónica levo mesmo que a ela. Cala, unha puta vez! Enferma? Oh, veña, doutor, veña! Non se entera de nada. Absolutamente de nada. Morta. Sorrí, dime, no me convidas a entrar.
no, hombre, sí. ¿A que sí? ¡Mónica, escúchame! ¿A que sí, Nico? ¡Mónica, escúchame! ¡No contar a la tele! ¡Claro que te gustaría! ¡Sí, me gustaría! ¡Dos, ya estás más tranquila! ¡Me gustaría! ¡Sí, que me gustaría! ¿Qué me pasa? No, no, no. ¡Para! ¡Shh! ¿Qué pasa? ¡Shh! Tranquila, tranquila. ¿Qué cosa tengo dentro? No. Tranquila, tranquila. ¡Shh! Tranquila, miña nena. Tranquila, pronto devolveremos un poco de luz a esta casa. Simón, escoítame, non vayas. Simón, escoita a miña voz. Non, Simón, non vayas, non é ela. Simón, non! Por un intre pensei que estaba todo perdido, que non había nada que facer. Pero cando chegou onde ela e veu os seus ollos, deuse conta de que esa non era a rapaza da que él namorara. E aínda que por un intre desexou picala coa forza dunha besta, ao final impúxose a súa razón, deixando ao lado esa pinga de sangue que caía do seu corazón. Ben feito, amigo. Ben feito. Esa non era ela. Ela xa descansa en paz. Síntome máis xa e máis forte. Porén, o mellor de todo é que John volveu. Semella que tivo un accidente nas montañas de Transilvania e que logrou escapar por un golpe de sorte. É verdade que está máis delgado e non lembra absolutamente nada do que pasou, pero o profesor Germán di que é normal nunha situación extrema deste estilo. O importante é que xa está aquí e que por fin poderemos coidar o un do outro. John, temos que falar... Sí, pero Mónica, pero non me atopo moi ben. Algo, Mónica, xa te dixen que o sentía. Preciso descansar, vale? Sí, pero... Que non estás soas. Sí? Como que... Un momento me trabuco, xa estás totalmente recuperado, porque ves? Agora, xa queda pasar unha noite coa túa querida Mónica e xa estarás totalmente ben.
Profesor, ¿puedo hacerte una pregunta? Sí, sí, claro, claro. ¿Cómo sabe un hombre cuando comienza a perder los oídos? Non sei, o especialista en neurología é o doutor Simón, pero por que me fas a pregunta? Ti non estás todo, tan só estás canso. Vou deixar a Mónica. Pero por que dices? Estou enfermo, Germán. Máis do que ti pensas. Se, ni sequeira lembro nada da miña xixi. É completamente normal. Xa, normal, normal. Que ti non sabes que as veces... Que? Sigue. As veces vexo ou lembro... Fala! Non sei, teixo, pensarás que estou ainda máis pronto. Si, non sabías as cousas que eu teño visto. Está ben? Esta mañana tomei a miña chaqueta ao diario da viaxe. Lino. E a verdade é que non quero que Mónica este cun demente que escribe esas cousas. Teño que marchar antes posible, profesor. Eu podría botar un vistazo ese diario antes de que tomes unha decisión tan drástica. Sí. Algo. Parabéns, profesor! Parabéns! Por fin! Por fin se veía que Mónica mellora. A decir verdade, no momento que digo que nos escoita. Os indicios non facían presaxear nada, bo. A fe, meu querido amigo, a fe ten todo o momento. A decir verdade, dimos coa clave para curar o seu corpo no momento que achamos como curar a súa alma. Vostede? Vostede vai ser un non nos coñecemos, verdade que non? Non me cabe a menor dúbida de que así é. Este rapaz é Jonathan, o mozo de Mónica. Non se atopa moi ben porque acaba de sobrevivir a un accidente. Vaya, vaya, vaya. Lamento comprobar que a saúde de toda a familia é tan, tan... precaria. O contrario. Este rapaz demostrou unha forza excepcional, pois sobreviviu a unha situación extrema. Extrema. Así que, polo visto, é un home de sangue forte, Pero bueno, solamente viña saudar, posto que nin Mónica nin o doutor se atopa... Virei o tema. Conde, que é iso que ten na fronte? Como? Unha ferida. Como? Tome, mírese. Profesor, a cantidade de desgrazas que traen os espellos á humanidade non son froito das vaidades humanas. Sinto moito o accidente. Coidese moito, poderían cortarse e sangrar. Jonathan, creo que podo garantizarche. A túa cabeza non lle pasa nada, pero gustaríame moito que me falases de ese diario teu. Antes de comenzar a miña viaxe, fun á biblioteca a consultar certos mapas e libros relacionados con Transilvania. Prosegue. Puide ler que case todas as supersticións do mundo parecían concentrarse na zona dos Cárpatos, como se aquilo fose o clímax dun conto fantástico. Sei que a Mónica non lle gustou nada esta viaxe. E, sinceramente, tiven que mentirlle. Sí, porque, ao contrario do que la pensa, fun eu que se ofreció voluntario para facer o traballo. Fíxeno pensando no noso futuro. Pensei que cumprir unha misión tan importante sería o ascenso definitivo cada posto que levaba tempo buscando. E que ela sabería perdonarme cando eu voltase a aquel lugar. O outro lado do Paso do Gordo. Onde se atopaba o castelo de Drácula. Mentira soy, medio loco estoy, que por el día estudiante soy, que por la noche cuando bajo la ciudad, yo me convierto Disculpe. En el animal. ¿Dónde te dirige el rapaz? O otro lado do Paso do Gordo, o castelo de Drácula. ¿Respira ahí? Sí, es un asunto de trabajo. ¡No vaya, rapaz! Trátase de algo de máxima importancia. Pobriño, pero no sabes qué día es hoxe. 4 de maio. É a véspera de San Xurxo. Deu-me un amuleto e rogoume que non o perdese. Foi todo moi excesivo e pintoresco.
Finalmente quedé con él para llevar yo como recuerdo a Mónica. Bienvenido a mi casa. Entre libremente por la su propia voluntad. Entre. Entre yo me deje un poco de la felicidad de que trae. Claro. Efectivamente. Que comience el espectáculo. De que efectivamente son un hombre de cidade. Sinceramente, pasei algo de medo de camiño. Pensei que me perdería. Ainda que logo atopei as luces azuis do castelo e puiden orientarme. Azuis? Sí, sí. A verdade é que me sorprendeu moito a cor. Pensa que as luces azuis son do castelo. No. As luces azuis non son do castelo. As luces azuis brilan onde se atopa un tesouro acochado protexido por os malos espíritos. Lendas populares, don, lendas populares. Cada vez un tempo que nos comprenderá que se tiene por aquí un pouco salvaxe, ignorante. Xa. Ben, non creo que quede por aquí tanto tempo como para cansarme deste lugar. Acabo de chegar e xa está pensando en marcha. Trouxo os papéis. Sí, claro. Tome, aquí os tengo. Por certo, a casa está moi preto da casa da miña parella. Da súa parella. Podo vela? Sí, claro. Tendeme logo, tendeme por aquí. Non me dirá que non me fermosa, eh? Son un fanático do silencio e da sombra. Góstame estar só cos meus pensamentos. Tamén te preparo... Dicía que... Sero que... Pensamentos. Dicía que tamén lle preparei os papéis para o pasaporte, os permisos de importación, para o equipaxe e... Por certo, unha preguntinha, se non lle parece mal, non? Para que quere levar terra? É para algún tipo de plantación? Efectivamente, meu amigo, é para algo que non crece en ningún outro lugar. Xa, entendo. Bueno, ben, en realidad non, claro, verdade no. Que a botánica non é moi forte. Verá, ¿podría hacerle otra pregunta? Haz que usted quiera, mi amigo. Puede hacerle usted las preguntas que quiera. Muchísimas gracias, soy muy amable. Verá, que escoité antes que estaban hablando de la festividad de San Xuxo, ¿puede ser? ¿De San Xuxo? Sí, que parecían muy preocupados, ¿sabe? No. Como usted dice, la gente de por aquí son un poco salvajes, ignorantes y supersticiosas. Pero hay que disculparlas porque nuestra historia está chea de... horrores e de lume. A nosa terra está chea de guerras e de mortes atroces. E xente ten medo, John, e bota a culpa ao demo. Son como meniños que se asustan da oscuridade. Pero vostedes máis eu somos xente razoable, sabemos que os demos non existen. Verdade que non? Non, por suposto que non. Ah, contente! Thank you.
Leva vostede un amuleto, cree vostede... Non, en realidade non, foi un regalo que me fixeron. Pero que desconsiderado son, vostede estará canso e eu aquí importunando. Descanse, meu amigo. Pode visitar calquera parte do castelo a casa da biblioteca. Permítame que insista nesto. Non, non, permítame que subliñe con toda a seriedade. Calquera parte do castelo a casa da biblioteca, créame. Hai razóns para ello. Pensaba quedar un par de días, pero o conde dilata a miña partida con requerimentos constantes. Unha e outra vez pídeme que revise os mesmos documentos ou repita as mesmas preguntas. Di que non quere chegar ali e pecar de parvo, pero, na miña opinión, sería saber máis camín da terra da que proveño. Para que Mónica non se preocupe, enviarei unha mensaxe. O conde dice que chegará ao seu destino. Tenho a impresión de que estamos os dous sós nunha especie de xogo macabro. Por certo, onde deixaría o amuleto? Lembro telo deixado no cabeceiro da cama. Hola? Sinto o ignorar que houvese animais. Chamo-me Jonathan e traballo temporalmente para o conde. Falan o meu idioma. Entendémolo, mas levamos moito tempo sen falar. Eu soamente buscaba un libro para entreterme un pouco. O xardín perfumado. É un libro sobre os homens que amo as mulleres e as mulleres cos homens. Cando se aman. Non! Cando se desechan. Cando están sós e ninguén mira. É un exemplar increíble. Sabes moito sobre ese libro? Sabes moito sobre o desexo? Sí. Podería ensinarnos cousas sobre o desexo. Ben, eu escoitara falar dele, pero suavemente botaba unha ollada. Sodes familia do conde? As súas fillas? Non somos as súas fillas. Parece que somos as súas fillas. Pois... Gostaríache que fósemos as súas fillas. Que pensas menos? Parecemos ser fermosas. Sí, sodes moi fermosas. Ti tamén és fermosa. Que pensas menos? Parecemos ser fermosas. Sí, claro, sois. Ti tamén és fermosa. Que pensas menos? Parecemos ser fermosas. Sí, sí. Ti tamén és fermosa. Que pensas menos? Parecemos ser fermosas. Sí, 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 sodes moi fermosas. Moi, moi fermosos. Lecheiras. Moi, moi ben. Moi apetecible. É unha muller. Come on.
sus Drácula me llamo Draco a honra. Cuando no veas corre sangre de moita a los valentes. Razas que perecharon como fallo león por el dominio de un territorio de carta. No somos sangre, John. Somos sangre, corazón, cerebro de acero. Podemos grabarnos de una historia que el resto de familias nobles del continente no podría ni siquiera compararse. Pero tiempos de guerra remataron, John. Tu sangre es demasiado precioso en estos tiempos de paz, cobarde. Las historias de razas nobles no son más que bellas ventas que contaron Carón Dolume. De xeración en xeración. Conde, ¿o que aconteceu na biblioteca? Na biblioteca non aconteceu nada porque vostede tiña prohibido entrar na biblioteca. Lembra que yo dixe? Sí, lembro. Él non entrou na biblioteca. Conde, o outro día, pola noite, saí pola fiestra e pareceu-me ver que vostede saía pola súa ventá e camiñaba, si, camiñaba a cabeza baixo como un lagarto. Tamén vin un ataúde. Vostede traballou moito, yo. Está canso e precisa descansar. Mire, imos facer unha cousa. Escríbale unha carta a súa prometida dicindolle que vai permanecer con nós un par de semanas máis, eh? Eu mesmo farei chegar personalmente. Vostede xa o ten todo preparado. Eu non podo quedar aquí, uso. Non quero. Escriba esa carta e non se fale máis, John. Quero marchar! O transporte aínda non está preparado. Pois entón, entón marcharei camiñando. Podo facelo. Por suposto, é vostede libre de marchar cando desexe. Adiante, querido John. Entón, queda vostede. Fantástica decisión, meu amigo. Fantástica decisión. Fágame caso e descanse. Drácula saiu de viaxe esta mañá. E axudei eu sen saber que clase de monstro era. Puxenlle todo de cara para topar un novo coto de cazón de buscar pezas frescas. Mónica, Deus, todos os meus amigos estarán preto desta besta. Todas as portas do castelo están abertas de par en par, todas a casa principal, como se xa non importase deter aquilo que fose que estivese dentro dos cuartos. Teño que fuxir daqui. Fuxir desta terra maldita. Desta prisión diabólica que xa máis teria que ter pisado. A altura é grande. E o precipicio de fondo, pero ao menos se morro. Morrerei como a un ser humano. Adeus, Mónica. Quédate. Un relato de Jonathan. Un relato de Jonathan e os síntomas das enfermidades de Mónica e Lucía. Confirmo. Confirmo o que eu pensaba desde o principio. Estamos ante o ataque dun vampiro. Pero que dices de vampiro? Sí, xa sei que pode resultar irracional que eu fale de inmortalidade, pero a verdade é que é así. Trátase de homens e mulleres que cando se supón que están mortos en realidad... Germán, por Deus, escóitame! Escóitame! Teñen forza sobrehumana. Controlan as criaturas inferiores. Como ratas, morcegos e lobos. Tamén controlan as condicións atmosféricas. Por aí non son totalmente libres. Por só é de noite cando alcanzan o seu máximo poder. O vampiro. O vampiro só pode dormir na mesma terra na que foi soterrado. Así que...
Esta maldita resta ten que ter un refugio moi preto de aquí. O conde. O conde. O conde que visita esta casa, Simón. É o mesmo que coñeceu Jonathan no castelo de Transilvania. Só que o sangue devolve o vigor. E por o que se ve, él quere todo o sangue que hai nesta maldita casa. Fillo de puta, cando volve a esta casa, dejaré yo que... A partir de agora as visitas do conde van a ser moito máis silenciosas e discretas. Pero verá unha diferencia, Simón, e é que nos imos estar preparados. Entón, vaya por nós por él. Déxame pensar. Jonathan, falaches duns caixóns con terra que o conde quixo traer, non? Sí. Pois temos que atoparos. Aí é donde dorme o vampiro. Pois tenes aquí anotados. Sí, aquí andan, un lado diario. Moi ben, meus amigos, a partir de agora a protección demónica de todos os demás va a depender de nós. Sí, Mónica, eso dixo. Desculpad. Non poden evitar escoitar. Non deberías estar aquí, claro. Que non debería? Como que non debería? Son eu a que está en perigo. Non penso quedar parada como unha inútil. Quero ir. Podo ir. Sí, claro, desde logo que podes ir. Escoitad. Temos que atopar esas caixas o máis rapidamente posible. Acompañadme. En cada guarida do conde, o cheiro a terra creaba un clima de repulsión e atracción simultáneos. Un cheiro enfermo. Como se a inmortalidade aparecese en cada recuncho de terra xuxa e negra. A cada paso tiña a sensación de ver en figura imantada daquela besta que me miraba cun desexo irracional, cunha ambición fora do común. Buscamos as caixas de terra durante todo o día e finalmente atopamos cinco que destruímos en... Duvidar, sen duvidar. Fantástico! Esa besta xa non ten un descansar. Falta unha caixa! Falou de seis caixas e só destruímos cinco. Entón? Mentre xa xa unha caixa, corremos perigo. E poderíamos... Podríamos falar con este rapaz que estás tratando con... ¿Cómo se chama? ¿Román? Sí, Román. Será un pobre esquizofrénico que no... Un pobre esquizofrénico con un interés desmedido por los morcegos, las ratas, los vampiros y los sangre. Ya me trouxo o gatiño que me prometeu, doutor. ¿Y ti para qué queres un gatiño, Román? ¿Quién es ti? Coñecémonos. Todo aquel carallo a esta xente. Tranquilo, Román. Este é Germán. Pedinche axuda no teu caso. Este outro é Jonathan. Germán? O doutor Germán? Sei quen é. Un idiota ignorante coas súas teorías cerebrais de merda. Doutor, non penso falar con ele. Román! Oh, pensa que son parro? Sei o que tentan. Escoita! Fora! Fora da miña casa. Veña, non falarei. Aí te parren que na limpa. Fora! Román, dixerme que gostas moito das moscas. Ah... É vostede un imbécil. Fala sen entender. Unha mosca ten unha característica notable. As súas as son o símbolo dos poderes aéreos que acompañan as facultades psíquicas. Os antigos representaban as almas en forma de mosca. As almas? Logo, en que te interesa son as almas? Ah, grandísimo imbécil. Non son almas o que quero. O que quero é a vida. Vida sen alma! Grandísimo imbécil. Xa rirás cando esteas a voar acompañado das almas de un millón de moscas zumbando ao teu alrededor. Vai a nada! Falas dun montón de cousas que nós non coñecemos. Que pensas que é superior a nós? Por que me torturas? Non quero falar de almas, non quero falar de moscas, non quero falar contigo, non quero falar con ninguén! Tampouco falarás comigo, Luna. Mónica... Non deberías estar aquí. Este non é un bon lugar para ti. E por qué? Porque todo está enfermo. Mírame a min. Eu mesmo son un exemplo. Víctima dunha pintoresca creenza. Eu pensaba que a vida era unha entidade perpetua, que experimentándome de cousas vivintes podería alongala indefinidamente. Mesmo consideraba a vida humana dende un punto de vista como suicidio, alimenticio. Pero non quero falar máis. Non, agora non. Tens que marchar. Veña, marcha. Non podo.
son o meu moto, o meu irmán, o meu profesor. Non quero abandonar a miña familia. Entón nada poderá salvarte. Que? Xa oíches. Ti, ti podes. Non, non. Claro que sí, ti sabes que está mal. Non, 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 non. Dime, haz esa cosa. Entreabréteme, pero non como unha fantasma. Os seus ollos eran vermellos, como os dun home chos de carraxe. Ría, e os dentes brillaban a luz da lúa. Tiñan uns colmillos brancos e agudos, como os dun can. Na, como os dun lobo. Prometeu-me cousas, trouxeme moscas gordas de as azuis. Pero agora tens que marchar, axiña, axiña, marcha. Axúdame, Román, por favor, non penso marchar. Non, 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 non. Ale, non se pode vivir con medo. É peor que a morte. Esta enfermosa sempre fuches boa conmigo, e non tiñas motivos. Sabes que ninguén se atreve a tocarme. Creen que poden contagiarse. Esa criatura máis fermosa da Terra. El sei que aquí, sabes? Que dos vai non se vai cando marcha, xa dentro, non! ¡Que vén aquí! ¡É de que pechen as portas! ¡Dentro! ¡Dentro! Doutor, doutor, non quero falar máis. Doutor, teñen que deixarme só. Quero que marche, deixenme só. Leves, amor. Por favor. Facendo.
quiero más descansar. Es muy corto, la vida más tarde de todo. ¡Jonathan! Sí, Bob, Bob. Sí, claro. Bob, dormí. No, Mónica. Esperta. Vim buscarte. ¿Ti pertencesme? No. No creo. ¿Sabes que sí? ¡No! Eres... poder. No. Ambición. Eternidades. No, no. Amor. Inmortalidades. ¿Qué es mi meta? ¿Por qué? Tal vez no me entiendes el favor que te estamos haciendo. Cada vez que veo un poco de ti, voy a llenándote de inmortalidades. Así ya pasarás a ser a mi compañera. O me voy a morir por si no me entiendes. No se quedará nada de todo sin ser la mía. Ni se tirará nada por mi bien. Pero serás eterna. Serás poderosa. Dominarás a todos esos mis ignorantes que pasarán a ser los teus servos. A mí me aduña que tanto dolor causa los demás. Es la dolor más triste de todas. Por eso ya no me miedo lo que tengo. Durante un instante, mientras os escuchaba hablar, deseé convertirme en veneno, de tal xeito que beberon de sangre consumirse a causa de su propia destrucción. Pero pensé, algo comienza a existir en un momento justo en que realmente crees que existe. Pasé a mi infancia y adolescencia viviendo en un mundo imaginario, muy longe de aquí, falando con fantasmas. Poco a poco ese mundo dejó de estar en mi imaginación y pasó a estar en la realidad. Todos construimos nuestro propio mundo. Loité tanto por ter todo lo que tengo ahora, una lucha contra todos los meus demonios, acompañada, pero totalmente soa, construindo meu propio camino. E agora ofreces una libertad. Esa é a cuestión. Brillar sin culpa. Non facer o que se supón que debería, non mentirme a mí mesma. Dúbidas. Por que hai que nadar seguindo a corrente dos demais peixes? Por que teño que ser un peixe máis? A idea de deixar de existir sempre me asustou, aterrorizou-me. O feito de saber que somos mortais pelexa coa fantasía ambiciosa de perdurar. A dúbida crábaseme. Os peixes que seguen a corrente dirán: cumprín todos os meus sonhos, pero en realidade tan errados. O meu sonho non é amar. Por ser amada, o meu sonho é